A falta de medios, o verán e a pandemia poñen os centros de saúde contra as cordas. Os profesionais da sanidade alertan do colapso da atención primaria. As sociedades científicas din que o ideal sería unhas axendas en torno a 25 pacientes. O que está pasando agora, que é por enriba de 50, 60, non aquí en Cambados, en Bueu, en Vilagarcía, en Vilanova, en todas partes, todos os días, de luns a venres, nunha xornada de 7 horas, é inasumible, con 50.000 interrupcións ao longo da consulta e que todo que non colle despois cae pola tarde en urxencias. Hoxe, 8 sindicatos sanitarios chamaron a movilización a profesionais e veciños. Fixérono pola mañá diante do Pacte Baltar en Portonovo, un dos máis castigados pola falta de recursos. No pensábamos nunca que no hubiéramos a tener refuerzos en el verano, que es algo impensable, de una población que se quintuplica en el verano. 97 pacientes. Y ha sido una guardia en que he estado sola, que he tenido salidas, que se ha quedado el centro solo. Aproveitaron tamén a concentración diante do Centro de Saúde para criticar as declaracións do alcalde de Sanxenxo no pleno municipal. Telmo Martín acusounos de facer política e cuestionou a súa profesionalidade. Por mucho que diga el alcalde Telmo que no tenemos que hacer política, alcalde Telmo, es defender nuestro trabajo y defender nuestra sanidad pública. Si usted no lo hace, lo haremos todos los profesionales que creemos en esto. Os profesionais teñeno claro, sobran políticos e xestores e falta profesional sanitario, un lema que amparou tanto a movilización en Portonovo como a que ao mediodía convocaron diante do Hospital Provincial de Pontevedra. Porque este gerente tiene el morro de decir que no, que todo está muy bien, porque aquí no llegan reclamaciones. Debía de reclamar todo el mundo a quien debe reclamar, porque hay que poner más recursos humanos y meter dinero. Sin eso van a terminar con la primaria y si acaban con la primaria van a terminar con la especializada. Saindo o paso destas concentracións en nota de prensa, o Sergas asegura que mantén a súa planificación estival para o verán. Defende que traballan para compatibilizar o mantemento da atención coas vacacións dos profesionais e aínda que a súa prioridade é substituir todas as ausencias, en ocasións teñen que recorrer a prolongación da xornada laboral ou a substitucións internas entre servizos. As cousas insisten en que manteñen a continuidade asistencial.